Por sexto ano consecutivo, o Concello de Lousame volve a organizar o seu torneo de fútbol 8 para as categorías Benxamín e Alevín. A cita reunirá o próximo 1 de maio a 22 equipos, ou o que é o mesmo, uns 500 rapaces pertencentes a clubs chegados dende diferentes comarcas. Tivemos algún pequeno problema porque había equipos que viñeron anteriores edicións, sobre todo da Costa da Morte, que teñen moitas ganas de vir ao noso torneo para enfrentarse a equipos de outras zonas. Tivemos un pequeniño problema porque este ano, co tema dos temporales, isto todo hubo aplazamentos a nivel federativo de competición e ao final meteronlle competición o día 1 de maio e hai equipos que non poden asistir porque teñen que competir na liga porque lle meteron partido. O torneo, que se desenvolverá no campo de fútbol de Cabanetán, en Lesende, pretende ser ademais unha xornada de festa, con outro tipo de actividades. Estamos moi contentos da participación e de ser un torneo que a xente ven, disfruta, ao mesmo tempo de ser un torneo de fútbol, pois os nenos tamén poden divertirse con outro tipo de actividades, como poden ser hinchables e actividades diversas que temos ese día. E ao mesmo tempo tamén un pouquiño un ambiente familiar, que é o que buscamos tamén, que a familia pois tamén teña cabida, que pasen un bo día. Cedemos o local social desde o Concello, ceden o local social de Cabanetán para que tamén podan pois comer ali e podan pasar un día agradable. Bueno, ese é o noso objetivo. Dende a organización agradeceron tamén a colaboración das distintas empresas e casas comerciais que fan posible que o torneo poida desenvolverse.